Mulleradas é un dos talleres dentro de Elisa e Marcela toman as rúas, que son unhas xornadas nas que celebramos as pioneiras Elisa e Marcela, o primeiro matrimonio entre mulleres do que temos constancia que aconteceu no 1901 na Coruña. Mulleradas comeza cunha camiñada polas rúas da Coruña que pisaron Elisa e Marcela lá no 1901. Elas querían ser unha parella, entón escolleron iso. Marcharon para Dumbría de volta. Despois de percorrer estas rúas da Coruña, imos a un salonciño, un espazo íntimo, confortable, no que falar, no que darnos un momento, un espazo para falar dos temas que aínda a día de hoxe, no 2018, seguen a ser tabú. Te pode chegar a medir 9 ou 10 centímetros un clítoris. En serio, Despois de tomar unha taza quente de chocolate, como fixeron Elisa e Marcela despois de casar, facemos unhas gravacións onde recollemos parte dos testimonios que estas mulleres nos ofreceron, escollendo que momentos nos apetece inmortalizar para facer tamén destas experiencias un acto político. Moi interesante, de feito, creo que se ten que replicar moito e moitas veces porque, fai falta espazos de confianza para falar deses temas. Que tivemos unha conversa moi interesante, pareceume realmente, para min, incluso que sana. Son conversaciones que sanan, que curan, que te axudan a decir, a esa herida que teñes medio curada ou medio tal, te axudan esas conversas a curar esa herida e dizer, xa está, xa non teño máis que facer. Lo pasé muy bien y espero repetir la experiencia.